Rianxo espertou hoxe máis tranquila despois da xornada dramática vivida no día de onte. O lume deuse por controlado. Por fortuna non houbo que lamentar vítimas, aínda que os danos foron cuantiosos, con 850 hectáreas de monte ardidas. Dende o alto de Palleiro, na parroquia de Leiro, divisábase na lonxanía ampla superficie de monte arborado calcinada polo lume. Era tan só unha parte. As condicións climatolóxicas melloraron durante a noite. O vento foi a menos e o dispositivo de extinción logrou sufocar as lapas que aínda permanecían acesas. A tranquilidade volvía de novo a Rianxo, despois dunha xornada infernal. Sí, daba moito medo e hoxe compartimos de alguma maneira unha atmósfera respirable e unha visión tamén distinta do entorno, evidentemente amigable, no que onte era lume, devastación, susto, pena por ver os montes nosos así queimados e, sobre todo, moitísima tensión ao ver que se achega a vivenda e que non hai, ás veces, mans para conseguir repasar iso. O alcalde agradecía tamén o esforzo e o traballo dos equipos de extinción que participaron no amplo dispositivo desplegado na zona, pero tamén o innegable comportamento dos veciños, que coas súas propias mans foron quen de facerlle fronte ao lume e evitar que deste xeito chegara ás vivendas, co perigo que isto conlevaría. Quero agradecer aos medios empregados, a Xunta de Galiza e o despliegue que houbo, e moitos veciños tamén particulares que sobre todo foron pacientes, que tomaron tamén as ferramentas na man para intentar botar unha man e entón esa comprensión que tuveron co dispositivo. A verdade é que estaba desplegado e había elementos humanos en toda a zona, pero houve veciños que tamén se animaron a botar unha man, non? Muiños aludía tamén á necesidade de mudar a actual política forestal, ao ver que non se están a conseguir os éxitos agardados. Ese é un traballo que non é dun ano nin de dous, sino que vai costar adaptarnos e ir traballando un pouco nesa dirección de cambiar o monte para que teña outro tipo de funcionalidade e outro tipo seguramente de especies e outro tipo de regulamento, e vai ser costoso.